esperado moitos días. Pero depois como ben decía o señor Millán, depois de pôr o contador a cero, os 104 días, é un tempo amplamente suficiente e que supera con creces o previsto na normativa sobre morosidade aprobada polo Partido Popular. Sí. A interventora tamén lle recalca no informe que é imprescindible adoptar na medida brevidade posible medidas oportunas. Nesta ocasión ten vostede pensado adoptar alguna medida oportuna para correxir o período medio de pago a proveedores? E tamén quería que nos matizaran a cuestión. Resulta que no período medio de pago a proveedores hai dous criterios para contabilizar, para computalos. Algúns desde que se registra a factura no Concello e outros desde que se recoñece a factura. Entón, por favor, señora concelleira, me pode explicar cal é o criterio que se usou para redactar este informe por parte da intervención?